Boas, hoxe con este vídeo imos dar por rematados os resumos do temario da literatura galega que entra na Sabao. Así que este vídeo correspóndese co resumo do teatro galego de finais do século XX e comezos do século XXI, ata a actualidade. Xa nos anteriores vídeos viñemos estudando a literatura que se daba un pouco por esta época, pero no caso do contexto teatral temos algúns factores específicos que non debemos esquecer citar. Por exemplo, sería moi interesante citarmos a Mostra de Teatro de Ribadavia como un dos principais axentes dinamizadores deste xénero. Ademais, tamén debemos ter claro que a finais dos anos 70 no teatro galego comezou a darse un esmorecemento, unha perda do teatro independente e así comezamos un camiño cara á profesionalización. Isto non quere dicir que se perdese completamente o teatro independente, senón que cada vez o teatro era considerado máis como algo profesional, como un traballo digno, como a outro calquera, aínda que este camiño cara á profesionalización non o teñamos rematado de percorrer aínda hoxe en día e quede moito por facer. Pero volvendo a esta época, a finais dos 70, esta profesionalización foi grazas a varios factores, entre os cales compre destacarmos a aparición de salas onde se facía teatro como a Sala Luis Seoane ou a aparición de algúns grupos máis fixos como o Teatro do Morcego ou a Compañía Chévere. Porén, o teatro aínda tivo que superar moitísimas dificultades pola falta de axudas institucionais nese momento e polas dificultades económicas en xeral. Se seguimos a falar do contexto, non podemos esquecer unha data que é o 1984, ano da formación do Centro Dramático Galego. Este naceu con dous obxectivos ben claros: favorecer a profesionalización do teatro, do que xa falábamos anteriormente, e a normalización do teatro na nosa lingua. Favorecer que houbese un tecido dramático en galego, que se o público quixese ver teatro non tivese que acudir a obras en castelán, que o noso sistema literario tamén tivese unha parte importante de literatura dramática e de espectáculos en galego en xeral. Así, o Centro Dramático Galego comezou a facer representacións de autores de todas as épocas, e tanto galegas como estranxeiras, e tamén para favorecer a dramaturxia, a escrita de teatro no noso idioma, comezou a facer publicacións como os libros do CDG, nas que incluía obras de dramaturgas e dramaturgos daquel momento galegos. Naquela época, para a publicación non só existía a posibilidade do Centro Dramático Galego, senón que tamén xogaban un papel esencial os concursos, tanto para a publicación de obras como para a súa representación, porque as editoriais non lle prestaban demasiada atención a este xénero e seguen sen prestarlle en moitos casos. Pois agora que xa temos unha idea do contexto xeral, imos pasar a falar de cada unha das décadas ata a actualidade, dos anos 70, 80, 90 e o novo milenio, centrándonos nos diferentes tipos de teatro que había, nas súas características, algún autor ou autora, aínda que, como sempre vos digo, nestes temas non compre citar 20, 30 autoras, incluso se nos vosos apuntes hai 20 ou 30 autoras. Eu vou falar daquelas que me parezan máis relevantes ou que máis coñeza, e creo que con esas sería suficiente, pero vos, se queredes falar de outras ou investigar doutras, sentidevos libres para facelo. Vale, pois comezando pola década dos 70, eu sempre acostumo a falar de tres autores que considero moi importantes e que a min me gustan bastante, entón son os que cito sempre, que son Manuel Lourenzo, Euloxio Rodríguez Ruibal e Roberto Vidal Bolaño. E vou vos dar unhas pinceladas de cada un ou algunha obra que considere relevante para non quedarnos simplemente cuns nomes e nada máis. Manuel Lourenzo nesta época foi unha figura super polifacética, cuxa labor a prol do teatro na nosa lingua foi inconmensurable. Ademais, compre destacarmos que ten unha extensa obra, entón mestura varias liñas, pero unha das que máis destaca e pola que probablemente máis se lle recoñeza é na que reinterpreta mitos clásicos da mitoloxía grega e romana, adaptándoos a conflitos políticos actuais, como no caso da súa obra Electra. Ben, pois, pasando a Euloxio Rodríguez Ruibal, que xa estudamos nalgún tema anterior, compre destacarmos que a base do seu teatro é a mestura entre técnicas vanguardistas e tradición galega. Ademais, faino nun ton próximo ao esperpento valleinclanesco, é dicir, con ambientes sórdidos, algo desagradables e, sobre todo, con moita ironía e crítica. Dele eu destacaría a súa obra Azos de Esguello, que constitúe un retrato da vida cultural galega. E por último, e considero que este non debemos esquecelo en ningún dos casos, temos a Roberto Vidal Bolaño, que foi ao mesmo tempo actor e dramaturgo e que moitas veces nas súas obras presentaba un conflito entre a tradición e a modernidade, aínda que tamén ten unha obra bastante extensa e non podemos englobala toda dentro dunha afirmación absoluta ou unha única característica. Pero é certo que bastante dela ven marcada pola crítica, o humor, a ironía. Algúns dos seus títulos máis importantes son Laudamuco, Señor de Ningures ou Ladaíñas pola morte do Meco. Nos anos 80 comezou a diversificarse moito máis o teatro, cada vez era máis variado, había máis tendencias, características máis distintas entre sí, máis nomes de autoras e autores, así que eu recomendaría vos polo xeral nesta parte simplemente facer unha listaxe das
características que había máis ou menos en común entre todas estas tendencias, e que a maioría delas comezaron a afastarse da realidade para achegarse cada vez máis a unha tendencia simbolista, é dicir, seguían a falar da realidade pero mediante símbolos. Por outra banda, ademais desta tendencia simbolista, tamén atopamos unha certa tendencia culturalista, é dicir, era un teatro máis complicado, con máis referencias culturais. E por último, outra cousa que tiñan bastante en común era a crítica, o humor e a ironía. Nos anos 90 toda esta diversidade de tendencias podemos clasificala en varios apartados, por iso non me parei tanto nos anos 80 para centrarme máis nos 90, no que as divisións entre os distintos xéneros estaban un pouco máis claras. Ademais, nesta década aumentou o número de compañías e tamén aumentou o teatro dedicado especificamente para nenos. Este teatro infantil estivo representado por importantes compañías como Migallas Teatro, que aínda siguen en activo hoxe en día. Vale, pois agora imos pasar a falar destas tendencias dentro do teatro dos anos 90, que todas tiñan en común o desexo de atraer público cara ao teatro, porque se non hai público dificilmente podemos continuar cun teatro galego. Por unha banda estaba o teatro existencialista, que se baseaba fundamentalmente na palabra. Por outra banda estaba o teatro do absurdo, inspirado en tendencias europeas ou en autores como Sartre ou Camus. Tamén había un teatro experimental, e con teatro experimental refírome a aquel que non se baseaba tanto no texto, que partía máis da improvisación, da actuación xa, para configurar as obras. Este é o caso do teatro que leva a cabo a compañía Chévere, que xa falamos dela anteriormente neste vídeo, e tivo unha grande representación na Sala NASA, a sala desta compañía, na que se representaban obras sobre todo desta tendencia. E por último, non debemos esquecer o teatro que facían compañías como Ollomo Tranvía ou os propios Chévere, o teatro de comedia. Aquí, se queremos destacar algún autora ou autor, podemos destacar a Cándido Pazó, que con Ollomo Tranvía, a compañía que acabamos de citar, levou a escena unha obra chamada Comedia, con 2 M's. Ademais, tamén levou a cabo un monólogo con moi boa acollida entre o público, que era un monólogo baseado na obra narrativa que xa estudamos de Neira Vilas, Memorias dun neno labrego. Por outra banda, tamén destacaron figuras como a de Kiko Cadaval, que é un actor que ao mesmo tempo é contador de historias, de contos e dramaturgo. Ben, pois xa miramos o teatro dos anos 70, dos anos 80 e dos anos 90. Entón agora só nos queda o teatro do novo milenio, prácticamente da actualidade. No novo milenio seguiuse a tendencia de adaptar obras narrativas cara ao teatro para atraer público, e ademais aumentou moito o número de escritores e escritoras, é dicir, de dramaturgas e dramaturgos. Chegaron a crearse incluso asociacións como a Asociación Dramaturga. Ademais, o teatro na actualidade ten un afán bastante innovador, pero polo xeral podemos tamén topar uns trazos comuns que non se aplican a todas as pezas de teatro que se representan hoxe en día, pero polo menos si a maioría ou un número bastante grande. Por unha banda, comezou a perder forza o teatro de protesta, gañando así un teatro máis cómico, máis irónico, con autores tan importantes como Suso de Toro ou Roberto Salgueiro. Por outra banda, tamén houve unha tendencia bastante grande a mesturar técnicas do teatro do absurdo con costumismo e o reflexo da sociedade galega, como é o caso de obras que mesturan técnicas moi modernas con historias propias de Galiza, das aldeas galegas. Aquí compre destacarmos Eroski Paraíso, de Chévere. En xeral, o teatro do novo milenio caracterízase por unha grande experimentación, novas técnicas, novos temas, e ademais actores e actrices galegas, tamén técnicos e técnicas galegas, chegaron a ter moito prestixio non só a nivel Galiza, senón que fora. Por último, o espazo teatral ampliouse con iniciativas de teatro por internet ou incluso teatro en televisión, como é o caso da Amnesia de Clío, da compañía Voadora, ópera íntegramente en galego que se emitiu por primeira vez na TVG durante o confinamento, ou dentro da mesma compañía Voadora a súa iniciativa de subir as súas obras a YouTube. Deixarevos por aquí a ligazón da canle por se vos interesa, porque a min a verdade gustanme moito e semellame super interesante. E para rematar este tema, non quería marchar sen citar algún autor ou autora de teatro que considero relevante ou que me gusta, porque creo que sempre quedan na sombra e deberían estar moito máis visibilizadas, e ademais porque así podedes enriquecer un pouco os vosos temas, darlles un pouco máis de información. Entón podedes incluir autores como Manuel Núñez Zingala coa súa Comedia Bífida, unha obra que tivo moi boa acollida entre o público lector, que parte da situación do conflito lingüístico do galego, ou tamén podedes incluir nomes como o dramaturgo da compañía Ibuprofeno Teatro, Santiago Cortegoso, que ten obras bastante premiadas e con moita calidade do texto, como pode ser Raclet, ou tamén, por citar algún exemplo máis, o caso de C. Paredes, un dramaturgo que escribiu obras como Tromparia, que considero
moi interesante. Tamén así, por citarmos algunha autora feminina, podemos destacar a produción do Centro Dramático Galego de dous textos, un de Roi Vidal Bolaño, fillo de Roberto Vidal Bolaño, e Esther Carrodeguas, a produción chamada Neorretranca e Posmorriña, que inclúe técnicas do posdrama, un xeito de facer teatro moi rompedor, moi vanguardista. E creo que no teatro galego aínda queda moito por normalizar, aínda non se ve como normal ler teatro en galego, entón penso que igual se vos dou estes nomes vos pica a curiosidade e vos achegades un pouco a súa obra. Ben, pois para rematar vou facer como sempre un pequeno resumo de todo o que dixen no vídeo e que non vos debedes esquecer no contexto de falar do camiño cara a profesionalización do teatro galego con factores tan importantes como a Mostra de Ribadavia, salas, grupos ou o Centro Dramático Galego. E despois, dentro de cada década, hai que dar por menos unhas pinceladas, tampouco fai falta que afondedes tanto en cada unha das décadas como fixen eu. Nos anos 70 eu creo que con citar polo menos a Roberto Vidal Bolaño e se queredes tamén algún máis estaría bastante ben o tema. Nos anos 80 é importante a diversificación do teatro, que cada vez hai máis liñas, e nos anos 90 sí que considero interesante que citedes algunha das correntes que se abriron: teatro existencialista, absurdo, de comedia, experimental, e polo menos o nome de chévere, sempre queda ben dar algún exemplo concreto. E dentro do novo milenio, como en todos os xéneros, é importante destacarmos a gran innovación que se está levando a cabo coa apertura a outros xeitos de ver o teatro ou de facelo, e tamén é importante que citedes algún autor ou autora. Ben, pois ata aquí chegaría o noso tema, agardo que este resumo vos serva de axuda, como sempre. E bueno, con isto xa daríamos por finalizado os vídeos resumos dos 12 temas de literatura galega que entran na Sabau, pero como sempre xa sabedes que agora vou facer algún exercicio práctico de algún dos temas para que vos quede un pouco máis claro os conceptos, os autores, como escribían, porque sempre é mellor mirar o que estudamos de xeito práctico. Entón, moitas grazas, ata a próxima e iso, un saúdo.